Por iso esa data de 5 minutinhos. Seguimos con esta categoría e seguimos co segundo participante. O seu monólogo ten como título O bé que eu vivía. Xa non te dices ben. Antón Sanz Álvarez, do Colegio de Santiago, sí, mirad, un modo. Tamén puso a cores sin caminar e veña detrás, soltándome a chapa e preguntándome a lección por o camino. Que si verdad, que si beber. Volvo só, se que me esperen, no patio un plátano e un bocata, arruinándome diante de todos os meus amigos. Quedo só na casa, mentres as niñas irmás van con meus pais ao súper. Algo que deprime, porque ves como mercan todo o que non che gusta. Ademais de todo iso, dicimos que teño para. Parece genial, verdade? Pois non, é unha merda. O móvil regalancho só para poder quitarcho. Que se suspende, se móvil. Incidencia, se móvil. Que escurro, se móvil. Eu penso que non tive nin 10 minutos seguidos dende que me regalaron. Como xa nese momento, mándame facer os recados, como se fose o criado da casa. E por riba enfermo necesitado, e que non se van as colas sino súper. Se van a pasear coas miñas irmás, eu quedo tranquilamente na casa. E o mellor de todo é que levanse a conexión de internet. Pero para que a queren? É o peor, para que me quedo eu? Ademais, soy encargado de echar o lixo. Menudo privilegio. Eu non sei como parar no fan, é verdade a expresión, pero como se pode?